Hoy por hoy Galicia, Luis Pardo. A unidade componse da desorde. Desordeno, mi amor. E dou co punto único do centro dos abrazos. Abrazo a desorde das ideas. E sei que a unidade componse da desorde. Desorden. 23 minutos para chegar ás 2 da tarde, recta final desta edición especial de Hoy por Hoy para todas as emisoras da cadena SER en Galicia neste Día das Letras. Tenho unha sensación de que isto lle gustaría especialmente a Xela Arias. Non son polo carácter rompedor de facer este remix coa súa voz e os seus poemas, senón porque isto é un traballo feito nun instituto. Neste caso, no Instituto Virxe do Mar, dentro do ciclo de vídeo DJ e son a cargo dun alumno chamado Sergio da Silvia. A ela, que tamén foi menuda mestra, seguro que lle tería encantado ver que hoxe en día, en pleno século XXI, pleno 2021, a súa poesía dá para obras como esta que estamos escribindo. Esto que fai a xente nova hoxe coa poesía de Xela Arias, mentres continúa en Vigo ese plenario extraordinario da Academia. Abortar, parir, dar a teta.